Pois atención ao tema, mozos e mozas, que imos tratar esta tarde desde a perspectiva da astronomía con Borja Tosar, porque hoxe imos falar de materia escura e enerxía escura, que poderíamos pensar que é o mesmo, pero non teñen nada que ver unha cousa coa outra, pero sí resulta un asunto fascinante. O caso é dar con alguén que o poida explicar para que o podamos entender, e este é o caso, porque para iso temos a Borja Tosar, que de forma moi sinxela vai explicarnos un dos máis gordos descubrimentos dos últimos 20 anos. A que non nos equivocamos, Borja? Sí, é un dos grandes misterios ou unha das grandes preguntas da astronomía moderna, materia oscura e enerxía oscura. Bueno, vamos a intentalo, a ver que tal será. Porque o universo, dicía antes Elena, e eu creo que o explicaba ben, o universo ten como un 4% de materia ordinaria, é dicir, materia... O que é materia? Efectivamente. Que ocupa un lugar no espacio e pesa, que era como estudiábamos, non? Aí está. De cativos. Exactamente, o universo está composto, polo que sabemos, dun 4% de materia ordinaria, que é a materia que nos compón a nós, que compón a Terra, que compón as estrelas, pero incluso moitísimo menos, porque o que son as estrelas, os planetas, as galaxias e toda a materia é o 0,4% do universo. Realmente o 3,6% dese 4% é gas interestelar, o sea, ni siquiera son estrelas nin planetas, o sea, as estrelas, planetas, todo o demais do universo que podemos tocar e que podemos ver é o 0,4% do universo. Non somos nada, É que absolutamente nada, é que somos unha pinga no océano, somos unha mota de polvo, e despois temos un 22% de materia escura, que xa é bastante, pero ata un 74% de enerxía escura, Borja. Sí, aí hai que diferenciar moi ben, porque son dous cousas que non teñen nada que ver. A única característica que comparten a materia oscura e a enerxía oscura é a palabra oscura, que en ciencia quere decir non sabemos o que é. O sea, porque en principio en ciencia, cando non sabemos o que é, pois decimos, materia oscura é unha materia, que sabemos que é materia, pero que non temos nin idea neste momento do que pode ser, é unha enerxía que tampouco temos nin idea do que pode ser. E isto que fai? Esta materia escura, esta enerxía escura, que función cumpren, Borja? Pois ten unha función superimportante, e de feito o descubrimento de materia oscura foi accidental por Fritz Zwicky, ten incluso unha función importantísima, porque Fritz Zwicky, unha das cousas que observou, el estaba medindo a velocidade a que rotan as estrelas nunha galaxia, as galaxias que son ese sitio onde se agrupan as estrelas, que na maioría dos casos, no caso da Vía Láctea, son unha especie de discos parecidos aos CDs, que a xente máis xoven xa non saberá que tipo de formato musical é, pero é parecido a estos CDs, os LPs. E as estrelas, observando a velocidade das estrelas, porque as galaxias rotan, están dando voltas a gran velocidade, pois resulta que se deu conta de que as estrelas iban a unha velocidade tan alta que se cumpliran as normas básicas da física de atracción gravitatoria, deberían salir todas disparadas e non podería haber galaxias, non? Entonces, o marco, o que fixo, é determinar que debe de haber unha masa nas galaxias que non podemos observar, que non podemos detectar, pero que está aí, é tremendamente importante, que é o que mantén as galaxias coexionadas e permite que as galaxias roten e as estrelas non salgan todas voando por aí polo universo. Esa materia oscura, e non sabemos o que é. Sabemos que hai, porque sabemos detectala e podemos cuantificala moi ben, e sabemos sen dúbida que é unha materia que ata as estrelas e que ten que estar aí, pero non temos ningún modelo o suficientemente bon para decir exactamente que é esa materia. Pero será un gas ou será, non sei, non? O sea, non, tampouco se sabe. Hai moitas ideas. Se é líquida, gaseosa. Sí, de feito, é un comentario moi bo, porque non temos ni idea. Poden ser partículas subatómicas, moitas partículas subatómicas poden ser a esta materia, poden ser obxectos difíciles de detectar, como enanas marróns ou enanas vermellas, e tamén poden ser buracos negros, que igual non detectamos ben, ou que hai máis cantidade do que esperamos, ou máis interesante, que unha das cousas que sabemos que en ciencia acontece, non? Pois podemos pensar nestas cousas, ou pode ser algo totalmente distinto que non estamos imaginando e que está a piques de ser descoberto en calquera momento. É dicir, a materia escura e a enerxía escura son dous fenómenos desconectados e independentes. Totalmente independentes. O único que comparten en común é que non sabemos o que o causa, o cal é o causante principal. Sabemos que están aí e que son completamente certos, non? No caso da enerxía, é unha cousa que aparece no espacio baleiro. Isto o sea, cando se empezou a observar, cando medimos a distancia as galaxias, e medimos como se comportan as galaxias que están afastadas,
Pois démonos conta de que as galaxias se afastan de nós e todas as galaxias se afastan máis rápido canto máis longe están estas galaxias, non? Al principio isto saliu como a lei de Hubble, que está moi ben, e probou a expansión do universo e o Big Bang, pero resulta que logo facendo cálculos finos o que descubrimos é que as galaxias que están no borde do universo que non só se afastan de nós a moita velocidade, senón que cada vez se afastan máis rápido, que están acelerando dun xeito tremendo, o sea, dunha magnitude xigantesca, están acelerando a moitísima velocidade. E isto fainos pensar que non é que se afasten literalmente, senón que no espacio entre os cúmulos da galaxia está pasando unha cousa que é bastante difícil de pensar, pero se xenera novo espacio baleiro do espacio baleiro. Non é que se movan ou que teñan un movimento ou que a enerxía tire das galaxias, senón que no espacio baleiro entre os cúmulos de galaxias aparece novo espacio baleiro, se xenera da nada, ou sea, aparece da nada, sale máis nada, e iso xenera que as galaxias aparentemente se separen incluso a velocidades superiores á da luz. Entón, por exemplo, vamos a ver, que eu me aclaré. Entre a Terra e o Sol e os outros planetas, que hai? Enerxía oscura ou hai materia oscura ou que é o que hai? Entre os planetas, no que sería o espacio interplanetario, debería haber pequenas cantidades de materia oscura, que, bueno, é a materia esta que falamos das galaxias, de enerxía oscura tamén. De feito, neste momento, a enerxía oscura, ese estiramento do espazo que genera a enerxía oscura, está acontecendo aquí neste momento. Neste momento aquí, o espacio está xenerando máis espacio e se está estirando todo. Que pasa? Que aínda que o espacio xenere máis espacio, as forzas do que compoñen a materia, pois as forzas de que compoñen o micrófono, a mesa, pois a silla, nós mesmos, non? As forzas electromagnéticas que manteñen todas as moléculas do noso corpo dun xeito ordenado é máis forte que a expansión do universo. Entonces só notamos entre cúmulos de galaxias, non? Pero esa enerxía está subindo, está medrando constantemente e chegará un momento que sea tan grande que incluso poda desfacer prácticamente todo o universo. Pouco a pouco iremos deixando de ver, Borja, os obxetos que temos máis afastados e que agora podemos ver por todo isto que nos estás contando. Pois é un moi bo punto e superinteresante. Se nos fixamos no borde do universo, nos últimos obxetos que podemos ver no universo, resulta que como se están afastando de nós cada vez máis rápido, e o increíble da enerxía oscura é que fai que a xeneración de espacio faga que as cousas se afasten cada vez máis e máis rápido a unha velocidade que é superior á da luz. Non é que se movan, porque nada pode superar a velocidade da luz neste universo, non? Senón que aparentemente parece moverse, pero o que se xenera un espacio, entonces non é que se movan, senón que se xenera máis espacio. É algo parecido como que acontece cando subes nunha cinta transportadora destas dos aeroportos, non? E parece que vais a unha velocidade máis rápida do que ti pensas, non? Pois esa xeneración de espacio parece que vais máis rápido, pero non vais máis rápido con respecto á cinta, vas a esa velocidade, non? E resulta que en este momento o que podemos empezar a ver durante, isto non é un fenómeno instantáneo, pero durante os próximos séculos, os próximos milenios, iremos vendo como os obxetos do borde do universo desaparecen. Por que desaparecen? Porque cando sale a luz dun obxeto que está no borde do universo, se o espacio se empeza a xerar novo espacio cada vez máis e máis e máis, e aparentemente chega un momento que a velocidade da luz é superior, a velocidade se afasta a unha velocidade superior da luz, o raio de luz nunca poderá chegar, porque o raio de luz ten unha velocidade inferior a esa xeneración de espacio, non? E pouco a pouco, durante os próximos millóns de anos, con esta taxa de expansión que temos medida, pouco a pouco irán desaparecendo todos os obxetos do borde do universo, polo menos da nosa vista, non significa que vayan desaparecer, pero deixaremos de velos. E como acabará o universo dentro de tanto tempo que non estaremos os que estamos por aquí para velo? Falamos de moito tempo. Pero igual de non moito tempo que non se acaba, sí, diste, Elena. Vai acabar, Borja, seguro. Nada é para sempre, nin siquiera o universo. Isto é un pouco nada deprimida, hoxe estás me deixando fatal. Sí, entre que non somos nada polo de la materia, que bueno, tamén hai que pensar. E agora que o universo vai se acabar. Sí, vai se acabar, sí. Bueno, vamos a ser positivos, pero somos unha parte pouco representativa do universo. Encima hai vida, será que somos moi especiales, non? E como vai acabar o universo? Pois dun xeito bastante espectacular. Esta enerxía, de feito falaba, unha pregunta moi boa que facíamos era precisamente se había enerxía oscura neste momento no noso sistema solar ou incluso dentro desta sala, non? Dentro desta habitación, hai enerxía oscura? Sí. O que pasa é que na taxa de enerxía oscura neste momento é moi baixa e só afecta as distancias entre cúmulos galaxias. Por que? Canto máis espacio baleiro, máis se nota. Pero esa enerxía sabemos que está subindo. Chegará un momento en que esa enerxía oscura aumente tanto que desfaga as galaxias. Neste momento afasta
os cúmulos galácticos, chegará un momento que sea suficientemente forte como para desfacer as galaxias e que as estrelas salgan disparadas polo espacio intergaláctico, e chegará un momento, dentro de moitos anos, que non vai acontecer mañá, pouco a pouco sea tan grande que afastará os planetas do Sol, ata que queden totalmente aislados, e chegará un momento que sea tan grande que empezará a estirar toda a materia, incluso a ti ou a persoa que este nese momento no sistema solar, e que prácticamente o triturará, o desfará, fará unha fosfatina desas forzas serán tan grandes que descomporá todo o universo. Pero sin dolor, a alimentos básicos. Pois non sabría decirche. Supoño que o proceso vai ser tan lento que non creo que sea doloroso e tal. Pero sí que vai ser triste, porque chegará un momento que haya un momento no universo no que non veremos estrelas no ceo. Eso para os astrónomos sería terrible, non? Un momento no que o Sol e os planetas pues estarán aislados e todo o que é alrededor se afastará máis rápido que a luz e non chegará a luz das estrelas, non? E será un momento no que nos planetas da xente que viva nese entón pois non verán as estrelas no ceo, que será unha verdadeira mágoa. Que mágoa. Non ver as estrelas no ceo. Escoitar, por exemplo, se tiveramos a opción, imagínate, de sair dunha nave espacial unha vez abandonada a Terra e puidéramos poñer o noso oído no universo, que se escoitaría por aí arriba? Ou non escoitaríamos nada? Escoitaríamos a Vangelis. Pois sí, estamos... Sí, xa me imagino a entrada de Cosmos, ca nebulosa, tal, non sei que. Vangelis sería unha opción buenísima. De sonido, hai que decir que, claro, como no espacio non hai ningún tipo de materia, ou cantidad de materia baixísima de átomos por unidade de kilómetro cuadrado se pode medir, entonces o que oculta que non se escoita nada, non? Teríamos que utilizar algún tipo de percepción diferente, non? Poderíamos utilizar a electromagnética para hacer outras cousas e tal, detectar pois luz, ondas de radio. Igual, pois esta emisión de Radio Galega pois chegará un momento que se expirgue por o universo, igual dentro de moitísimos anos alguén con unha tecnoloxía tremendamente eficaz a hora de reconstruir as ondas de radio sea capaz de reconstruir este pequeno anaquiño de radio dentro de pues, 1000 anos ou 100.000 anos ou 1.000.000 de anos. Pois déixame saudar esas civilizacións do outro lado da galaxia. Se está de reconstruindo isto. Netos e netas, aquí estamos desde o pasado, falando para vos. Que emoción, que emoción. Unha viaxe ao futuro desde o pasado. Dicías, Borja? Quedarán por aí esos átomos. Que a pregunta que dices, eu creo que o último que se escoita no universo, o que é constante en todo o universo, é unha cousa que é un eco do Big Bang, que é o fondo cósmico de microondas, que son unha cantidad de fotóns que han deixado a unha longitude de onda que xa non é visible, pero que está por todo o universo, estamos inundados deles ou tal. Pero bueno, eso eu creo que é o máis prevalente a nivel electromagnético do universo, e logo se hai unha estrela, pois verás unha estrela, un planeta, unha cousiña, e tal, non sei que, pois hai moitas cosas no universo tamén para observar. Falando de observación, agora que estamos en pleno mes de xullo, que temos aí agosto a tiro de pedra, recorda se hai algo así observable que poidamos aproveitar para facer un poquinho de divulgación, Borja, nestes meses agora que temos estivais ou nada destacado? Pois sempre paga a pena, sempre hai que buscar excusas para salir a observar o ceo. Neste momento sí que estamos a expectativa de dúas cousas interesantes. Hai un cometa aí que está a punto de volverse observable, pero aínda está aí nunha magnitude baixa. Igual pode dar unha sorpresa, de momento non o temos visible a simple vista. Pero o que comentábamos, creo que o programa pasado, a estrela T da constelación de Corona Borealis está a punto de convertirse nunha nova. Ainda non pasou ese fenómeno que dicías que en calquera momento ou incluso dentro dun ano ou dous. De momento non, pero pode pasar esta noite ou pode pasar dentro dun mes ou dentro... Sabemos que no período dende hoxe a máis ou menos un ano, 2 anos, eso vai acontecer e vai ser moi espectacular, un acontecemento que sí que só se ve unha vez na vida, ver como unha estrela aparece nova no ceo en uns días desaparece, non? Que é un fenómeno estelar chulísimo, non? E logo no verán o que tenemos a chovia das Perseidas, as vaguas de San agosto. Lourenzo, que lle chaman tamén, verdad? Sí, as vaguas de San Lourenzo e tal, que é un fenómeno estupendo, ademais como a temperatura acompaña, que a astronomía especialmente é unha cousa que se fai en frío, literalmente. Entonces no verán, pois, axuda moito a temperatura, que hai tempo libre, a xente está de vacacións. Entonces é moi agradable salir a unha chovia de estrelas fugaces como as Perseidas, non? E logo é un pequeno eclipse de lúa, pero é tan pouco significativo que solo se podería parcial, e chega un momento que prácticamente tope en umbral e que solamente se podería percibir a través de medios fotográficos, o sea, a nivel visual pues non se vai notar nada, non? Pero xa salir a observar o ceo en Galicia, que temos moitísima sorte
de ter un dos mellores CEOs de Europa, e non o digo porque sea de aquí, porque é técnicamente un dos mellores CEOs de Europa, o sea, con pouca contaminación lumínica, con protección Starlight en moitos sitios, como Trevinca, como Costa da Morte, como Padrón. O sea, hai moitísimos sitios que teñen protección Starlight e que podemos ver unhas estrelas e unhos CEOs que xa lles gustaría a moitísima xente que incluso xa empeza a ver certo tipo de turismo para ver simplemente un ceo estrelado nas noites galegas. O turismo das estrelas, dos ceos estrelados, o turismo de Starlight. Pois apuntámonos a todas estas propostas de cara a vindeiros días e meses. Moitísimas grazas, Borja Tosar. Un placer sempre. Un saúdo. Moitas grazas, Antón, compañeiro. Un aperta a todos. E grazas por facer fácil o que complicaba moitísimo esta tarde de abordar, que era acometer todo ese tema da materia escura, enerxía escura, pero creo que nos quedou a todos meridianamente claro do que estamos a falar. Un saudiño, ata a próxima, Borja, chao.